A oposición pide explicacións a Rueda logo de manter a Alfonso Villares no cargo durante meses tras ser denunciado por agresión sexual. O presidente da Xunta acusou a socialistas e nacionalistas de utilizar este tema de forma partidista. O Pazo do Hórreo abriu as súas portas esta mañá para acoller unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia. Hoxe foi a quenda de control ao goberno galego e a oposición afondou nun tema de actualidade, a postura da Xunta con respecto á denuncia por agresión sexual contra o exconselleiro do Mar, Alfonso Villares. O primeiro en intervir foi o portavoz socialista, José Ramón Gómez Besteiro, e recordou que o presidente da Xunta non respondeu ás cuestións feitas ao comezo do ano sobre a problemática da vivenda, e puxo tamén o foco no feito de que o presidente do goberno autonómico, Alfonso Rueda, contará no seu equipo durante 6 meses cun conselleiro acusado por agresión sexual. Que ocultou durante 4 meses unha denuncia por agresión sexual contra un conselleiro. Por que promoveu vostede unha homenaxe institucional a este conselleiro dimitido por un caso grave? Que pensa o presidente da Xunta a ver a todo o PP enfervorizado e aplaudindo ante tales feitos? Que pensa de que se falase de dimisión en conciencia ou de renuncia ao aforamento cando o que había era simplemente unha táctica para gañar tempo? Que sabe vostede que filtrar o nome da denunciante pode ser constitutivo de delito? Que pensa de que ese nome da denunciante se soubese minutos despois de confirmarse a dimisión? Que pensa vostede de que o foco se poña na muller que denuncia unha agresión sexual? Porque vostede non dixo nin unha sola palabra en contra da violencia machista. E afirmou que Rueda non está á altura do cargo que ostenta. Na súa resposta, o titular do Executivo galego recordou que na última semana non esquivou ningunha pregunta que lle fixeron sobre a dimisión de Villares e tamén trouxo feitos do pasado. Unha persoa que chamaba José Ramón Gómez Besteiro no ano 15 que votou 5 meses imputado por 4 ou 5 delitos, o mellor non pode aclarar vostede. E seguiu tranquilamente e despois caéronlle 6 ou 7 máis. Cohecho, prevaricación, tráfico de influencias, fraude das administracións públicas, fraude de subvencións, delito continuado de malversación de caudais públicos, delitos contra o territorio. Se quere sigo, porque hai máis, señor Besteiro. O mellor xa se lle esqueceron. O mellor xa se lle esqueceu o que decía vostede naquel momento. Apelaba a presunción de inocencia, estaba indignado. Incluso decía que podía seguir no seu cargo, porque total o cargo que tiña naquel momento, que é o mesmo que ten agora, responsable máximo do Partido Socialista en Galicia, decía que non era un cargo público, co cal se podía continuar así alegremente. Todo eso decía vostede. Pola súa banda, a voceira do BNG, Ana Pontón, tamén afirmou que durante 6 meses o presidente da Xunta encubriu a un presunto agresor sexual valéndose do seu cargo. Considera que está vostede capacitado para seguir como presidente da Xunta? De verdade, señor Rueda, considera que está vostede capacitado para seguir como presidente da Xunta? Porque o que é evidente é que calquer persoa decente, no seu lugar, unha vez que coñecera este caso, tería cesado de inmediato o conselleiro. E uno durante meses. Permitiulle utilizar a sede oficial da Xunta de Galiza para proclamar a súa inocencia e permitiulle saír pola porta grande, entre aplausos e eloxios do seu goberno e por riba filtrando o nome da víctima. E desde aquí quero enviarlle unha vez máis toda a nosa solidaridade e apoio a unha muller que deu un paso valente, como é denunciar por unha agresión sexual a un poderoso. O titular do goberno galego afirmou que se quere darlle leccións, o primeiro que ten que facer é ser coherente e exixente cos seus socios en Madrid e tamén co seu partido. Vostede era que baixaba, aí non lle aplaudiu o seu grupo, hai un par de meses. A cabeza non era capaz de condenar comentarios machistas. En absoluto, non sei se se acorda, sí, o medo, o seu partido, os que mandan de verdade. E agora ven aquí dando leccións. Non dixo ningunha palabra, nin chío, en todo o que estamos vendo, os coldos, as yesicas, os aldamas, os cerdanes, os pisos, as contratacións, non dixo absolutamente nada. E ora ven aquí a montar todo isto en relación a unha persoa que, en canto hubo un procedimento judicial, deixou o seu cargo e se someteu á xustiza ordinaria. Señora Pontón. Polo tanto, mire,
O que lle digo sempre, tan brava aquí, tan mansa alá, e cada vez é máis certo, son máis certas as dúas cousas.